Boa tarde a todos, benvidos a todos a esta charla organizada por IGADI, que retoma en cierta manera ese ciclo ya iniciado antes del confinamiento de marzo, prepandémico, y titulado O Mundo desde aquí. En esta ocasión tenemos el placer de contar con la ponente María Reimóndez, a la que tenéis también ya en pantalla, para impartir una charla titulada A Crítica Feminista para a Cooperación Internacional ao Desenvolvemento. Antes de comenzar, me gustaría desgranar muy brevemente algunas pinceladas de la trayectoria de la ponente, sin ninguna pretensión de abordar en la totalidad su currículum, que es ciertamente impresionante en varias materias además. María Reimóndez es traductora, es intérprete, escritora, doctora en traducción e interpretación y experta en cooperación al desarrollo. Con un vasto y rico recorrido en varias de las disciplinas que acabo de mencionar, la perspectiva feminista que ha aplicado en todas ellas es quizá el principal hilo conductor de sus trabajos. En materia de traducción e interpretación, por ejemplo, además de haber traducido personalmente importantes obras en el campo de los estudios de género y la historia del feminismo, como la obra de O voto femenino en Meiseu de Clara Campoamor del año pasado, ha investigado activamente los nexos entre escritura, traducción y estudios feministas. En materia de cooperación al desarrollo, que es el tema que más directamente nos ocupa en este seminario, es una de las fundadoras y vicepresidenta de la ONG Implicadas no Desenvolvimento, aquí en Galicia, que ya desde su fundación en 1998 trabaja con mujeres indias y etíopes con el fin de tejer redes feministas y participativas para hacer frente a las dinámicas que el patriarcado, el capitalismo y el neoimperialismo crean en estas zonas. Igualmente, complementa esta perspectiva teórica con un importante trabajo de campo a través de metodologías muy influenciadas por el enfoque crítico de género, seguramente muy ligado a precisamente el tema que nos ocupa hoy. No me voy a extender más, tenéis infinitos artículos sobre su obra y os animo a que los exploréis después del seminario y sin más le doy la palabra. Después de su exposición tendremos un ratito para algunas preguntas, algunos comentarios. Tenéis, como ya sabéis, la opción de levantar la mano, así que podemos gestionarlo así cuando finalice. Nada más, María, tienes la palabra. Pois moitas grazas, Monse, moitas grazas tamén ao IGADI por convidarme, por retomar esta actividade. Creo que nos tempos que corren é importante que non nos deteñamos, porque senón ao final acabamos nunha parálise, non, que acaba sendo insuperable. É un poquinho extraño este formato, non podo ver a xente coa que me comunico, sei que hai xente tamén que vai estar seguindo polo YouTube, e tamén aí podedes facer, mentres dure a sesión en directo, tamén podedes facer as vosas preguntas e os vosos comentarios, e agardo que polo menos teñamos tempo para unha interacción. Vou compartir a presentación para que poidades ir seguindo sen problema tamén dende un punto de vista visual. A ver. Creo que está, non? Xa en pantalla, que podedes ver. Pois, ben, como sabedes, estamos aquí hoxe para falar sobre os enfoques feministas sobre a cooperación ao desenvolvemento. Este era un tema que estaba previsto para o mes de marzo, se non lembro mal agora. Como é evidente, pois a situación aparentemente cambiou moito ou non tanto. Entón, este é un poquiño o punto de partida que vou tomar hoxe para explicar algunhas cuestións que teñen que ver con este tema, non, do enfoque feminista no campo da cooperación ao desenvolvemento. Para poder facelo, compre empezar a casa polo principio e revisar un chisquiño os alicerces para que teñamos claro de que estamos falando, non? Cando falamos de feminismos, obviamente, pois é unha corrente de pensamento e práctica política moi ampla, que non vou agora aquí resumir de forma moi extensa, pero simplemente para que teñamos un entendemento común de a que me refiro cando falo de feminismo, de enfoque feminista, de feminismos, pois creo que o máis importante, o elemento máis importante é ter en conta que os feminismos son unha análise da creación do poder e da desigualdade, e puxen aí entre homes e mulleres entre corchetes, porque digamos que ese é o inicio, mais non só, e tamén, por suposto, a formulación de alternativas. Entón, en todo momento, cando fale de feminismos, vou estar falando deste enfoque en concreto. O xénero, que creo que é a palabra que máis habitualmente escoitamos no campo da cooperación e desenvolvemento,
é en realidade unha ferramenta desenvolvida polos enfoques feministas como unha maneira, e tamén é un termo complexo porque se utiliza en distintos campos, entón tamén quería facer unha pequena definición ao inicio da que me refiro con isto. Falamos de xénero neste contexto como a estrutura de desigualdade social e prácticas que constitúen homes e mulleres como suxeitos con diferente acceso a dereitos e oportunidades para desvantaxe destas últimas. É dicir, neste caso, imos falar do xénero como unha estrutura social que as sociedades van construindo en interacción con outras cousas diferentes, con outros eixos de interacción, pero que no concreto da cooperación ao desenvolvemento, digamos que este o sentido no que imos utilizar. Sabemos que o xénero se refire tamén a outras cuestións, sabemos que é un termo que está moi explorado na actualidade, tamén coas teorías queer, coas teorías dos corpos, pero digamos que neste contexto o uso da palabra xénero vai ser sempre esta, non? A estrutura de desigualdade social que existen pois, nas distintas comunidades, nos distintos países e sociedades. E claro, despois está o tema da cooperación ao desenvolvemento, non? De que falamos? Pois sabemos que é un sistema internacional que se puxo en marcha a partir da decolonización, en principio, a partir da Segunda Guerra Mundial, para reequilibrar as desigualdades norte-sur. E claro, eu puxen aí tamén un poquinho entre paréntese que o problema é que non se pon en dúbida, non, de onde proveñen esas desigualdades. Entón, aí xa temos un pouco un primeiro problema con este concepto da cooperación ao desenvolvemento que imos problematizar aínda máis agora dende o enfoque feminista. Ben, cando se fala de non tanto de enfoque feminista, senón de xénero e cooperación ao desenvolvemento, adoitamos escoitar algúns termos que eu hoxe non vou debullar así en grande detalle, pero bueno, creo que como información xeral, sobre todo para aquelas persoas que o ben proveñen do ámbito da cooperación ao desenvolvemento ou que non coñecen, digamos, estes aspectos en moito detalle, pois creo que é importante mencionalos, non? A cooperación ao desenvolvemento foi un proceso non só, digamos, de orixe colonial, como dicía antes, non un herdo dese proceso de descolonización, senón que tamén foi pois un proceso que partía dunhas bases patriarcais. Entón, non foi ata os anos 70 que se empezou a reflexionar dunha maneira máis intensa sobre feitos como que os programas de desenvolvemento, pois en moitos casos non é só que deixasen fora as mulleres, por exemplo, senón que empeoraran a súa situación, pois empezaron os primeiros estudos sobre como, por exemplo, eses programas de axuda de cooperación no campo da agricultura, pois desempoderaran as mulleres, digamos que as expulsaran do cultivo de certos espazos, vamos, que en definitiva acabaran empeorando a súa posición social, política e económica, non? Entón, a partir de aí, empezou o primeiro ao primeiro parche que se lle chama o enfoque Women in Development e que despois evolucionou, non? Mulleres no desenvolvemento a mulleres e desenvolvemento, é un enfoque que buscaba, pois como indica o seu propio nome, simplemente introducir as mulleres neses programas, era unha perspectiva tamén neoliberal na que o que se entendía era que o importante era o aspecto económico, entón que as mulleres tiñan que participar como mão de obra ou introducirse no mercado. Digamos que este foi a primeira corrección que se fixo pois no que foi a cooperación ao desenvolvemento dende un enfoque pois lixeiramente feminista entre aspas, non? Porque foi, digamos, pois xa era tan evidente aquela desfeita que había que facer algo. E despois, digamos que estes primeiros enfoques, con todas as súas eivas, pois foron dando paso o que hoxe é o máis extendido, que é o xénero e desenvolvemento, como enfoque, e que en principio tería pois a visión de analizar as estruturas que provocan a desigualdade de xénero. Entón, pois aquí sí que se ve pois máis énfase en todo o que é a participación política e social das mulleres, a introdución de temas como a saúde reproductiva. Poño novamente entre paréntese o reproductivo, a violencia de xénero, porque supostamente todo isto ten que formar parte do enfoque de xénero, pero non está sempre así como debería, non?
Isto sempre o digo porque creo que é importante que mesmo nestas visións un pouco eivadas, pero que son avances dentro da cooperación ao desenvolvemento, non podemos asumir que haxa unha evolución lineal, é dicir, hai ONGs, hai institucións, organismos que a día de hoxe seguen utilizando enfoques que son cooperación ao desenvolvemento patriarcal e colonialista pura, outras que utilizan o enfoque aínda de mulleres e desenvolvemento ou mulleres no desenvolvemento, e outras que intentan facer unha certa aplicación de enfoque de xénero, pero non dan feito, non? E poñovos aí, bueno, unha das miñas campañas máis odiadas, que é esta de Educa unha muller, educa, podemos poñer familia, aldea, pobo, o que sexa, non? Porque unha das, digamos, das consecuencias deste tipo de enfoques é pois, o utilitarismo, non? As mulleres son un fin para, este tipo de campañas pois, é o que manifestan, que as mulleres non se conciben como seres humanos con dereitos plenos, senón que necesitamos unha excusa para darlles acceso a un dereito humano básico como é a educación, non? E a segunda imaxe, pois é un pouco máis a visión do xénero, do enfoque de xénero e desenvolvemento que intenta dar pois, unha visión máis positiva e máis activa das mulleres na súa diversidade. Pero aínda así, bueno, xa no ano 97, estas dúas autoras, estamos falando xa de hai moito tempo, xusto despois da conferencia de Beijing, pois elas xa escribían un artigo no que empezaban a criticar, imaginade, hai moitos anos xa, non? No ano 97, estamos no ano 2020, empezaban a criticar xa como o enfoque de xénero en realidade era unha tirita, non? Que se utilizaba para non falar de feminismo. Entón, o que, digamos, unha ferramenta que partiu dos movementos feministas e do pensamento feminista, ao final, no campo da cooperación ao desenvolvemento, acabou sendo unha especie de parche que se puña nalgo que estaba afanado dende a súa base, non? Entón, que pasa? Que, claro, non chegaba a funcionar en ningún momento. Primeiro porque había unha aplicación parcial, pois dende ese utilitarismo que comentaba antes, o feito de non tocar o privado, é dicir, vemos moitos programas de cooperación e desenvolvemento que din que aplican enfoque de xénero, pero vemos que en ningún caso buscan transformar as estruturas sociais do privado, non? Só tocan pois aquelas cuestións que teñen que ver pois co económico, mesmo algo co espazo público. E despois unha cousa moi importante para min, digamos que moi problemática, é que tampouco buscan tocar nunca as estruturas organizativas das propias institucións ou das propias ONGs, máis que dunha maneira decorativa. Non hai unha introdución realmente crítica deste enfoque no facer habitual e diario en todos os aspectos que teñen que ver co traballo en cooperación ao desenvolvemento. Isto, por exemplo, que o temos máis adiante aquí na diapositiva, ten que ver tamén está moi fondamente conectado co entendemento colonial do termo. É dicir, este enfoque de xénero moitas veces é algo que se aplica noutros lugares a outras mulleres, é dicir, son esas outras mulleres, esos outros homes os que teñen xénero, no sentido de estar suxeitas a estruturas sociais, moitas veces cunha visión colonial e racista pois da relixión, da procedencia, da orixe, etcétera. Bueno, pois, digamos que o enfoque de xénero funcionou desa maneira, non dentro das institucións do norte global con respecto ao sur global, pois como cun entendemento pois, colonial, non? Entón, bueno, pois hai outras sociedades que están atrasadas, que son machistas, así para dicilo na linguaxe común, entón, pois hai unha necesidade de ir transformalas, non? Dende a nosa posición de superioridade occidental. E como xa dicía ese artigo do ano 97, pois moi importante foi esa desvinculación para, digamos, o non sementar dese enfoque de xénero, pois foi a negación da orixe, non? A desvinculación desa ferramenta do propio movimento que a produciu, que foron os feminismos. Isto leva a que, obviamente, moitas das intervencións que se fan dende a cooperación ao desenvolvemento estean nun claro divorcio coas accións dos movementos feministas nos países, nos nosos e nos de outros lugares que, como veremos despois, pois xa están facendo as súas propias propostas cooperativas e en rede. E despois, como dicía, pois tamén hai outro dos problemas de aplicación do enfoque de xénero na cooperación ao desenvolvemento ten que ver con non tocar esa orixe colonial da propia colonización
por exemplo, a través das redes de colaboración que se establecen. Aquí témolo moi claro, non? A cooperación en Galicia está totalmente escorada cara a América Latina, por suposto as linguas que nos unen, sexan o portugués ou o castelán, tanto me ten, linguas coloniais nos dous casos, que ao mesmo tempo pois, dan unha falsa sensación de conexión, que o que fai é non afondar non? Na fenda da violencia colonial e moito menos pois, en todas as, digamos, precisións que existen e diversidades que existen en canto a esas relacións que non son para nada ecuánimes. Non? E despois tamén todo o tema de analizar a representación, as imaxes, non? Como se comunica. Eu creo que nese sentido estamos vivindo un retroceso atroz, pois, dado que o sistema de cooperación ao desenvolvemento, tal e como o coñecemos, que falarei despois, se está esfarelando, pois vemos que, por exemplo, as ONGs están cada vez facendo campañas máis agresivas e menos éticas en canto ás imaxes, non? Que, por exemplo, en décadas anteriores, como pois, nos finais dos anos 90 que falábamos antes, pois serían campañas impensables, ou houve mesmo organizacións que foron expulsadas das diferentes coordinadoras por certo tipo de imaxes que agora vemos pois nos anuncios na televisión e nos medios, nas redes sociais con moita frecuencia, imaxes denigrantes e imaxes que representan as comunidades do sur como bueno, pois como persoas empobrecidas que necesitan cunha falta de dignidade, non? Ou representación de menores que aquí serían impensables. E despois tamén é moi importante que esta aplicación que se fixo do enfoque de xénero, en realidade, moitas veces o que fixo foi invisibilizar outros réximes de estruturación social. Sabemos que as estruturas de xénero das que falaba ao principio non son iguais en todas as sociedades. Un dos problemas máis importantes que existen na aplicación do enfoque de xénero é que moitas veces as institucións e as organizacións do norte o que fan é utilizar as súas lentes de xénero para aplicalas noutros lugares onde as estruturas de xénero son moi distintas. E aquí entramos en cuestións que teñen que ver xa non só coa división de homes e mulleres e co que en cada sociedade pois, os homes e as mulleres se espera que fagan ou teñen espazos para facer, senón tamén na invisibilización das diferencias de xénero sexuais. Non? Que este é un tema aínda que pon nervioso a case todo o mundo da cooperación internacional e da cooperación ao desenvolvemento, que se nega a falar non? Do que é a diversidade sexual e de xénero no campo da cooperación ao desenvolvemento e que é un aspecto fundamental, non? Porque por unha banda se invisibiliza, por outra banda pois que sempre se ve como un tema conflictivo, cando en realidad hai moitas comunidades fora de Occidente onde a diversidade sexual e de xénero se concibe dunha maneira moito máis diversa que nas nosas, non? Pero isto na cooperación ao desenvolvemento rara vez nin sequera se menciona. E ao final tamén naquela crítica que se facía xa no ano 97 sobre a utilización do xénero, en vez de falar de feminismos, falar de xénero, contribuiu a que parte dos programas se volvesen a apropiar para beneficiar os homes, non? É unha metodoloxía que se inicia, un enfoque que se inicia para dar a ver o impacto desigual da pobreza entre homes e mulleres, as estruturas non? Que o producen e ao final pois acabamos vendo que nos programas de xénero ou ben só se traballa coas mulleres, entón se deixa totalmente fora toda a construción da sociedade, ou ben pasamos ao extremo contrario e de repente os programas con enfoque de xénero os fondos acaban destinados aos homes outra vez. Non? Entón, bueno, como vemos é unha cuestión que acabou, xa decía, desvinculada da súa orixe, que resultou ser máis problemática do que podía parecer. Entón, por iso, eu creo que temos que dar un paso atrás e volver, digamos, ás raíces do traballo. Non? Eu creo que o problema fundamental é que a cooperación ao desenvolvemento, como dicía, pola súa propia orixe, pola súa propia natureza, vive de costas a cooperación máis importante que existe a nivel transnacional neste momento, que é a cooperación dos movementos feministas. Non? A cooperación máis complexa que está articulada a máis niveis. Para exemplificar un pouquiño esta cuestión, pois como vos dicía, decidín falar
poño cun interrogante deste asunto nos tempos da COVID-19, que podemos pensar que pode ser moi, digamos, pois, que puido haber unha transformación moi grande, que puido haber moitos cambios, non? Pero en realidade partimos das mesmas bases, non? As bases, pois son un poquiño estas que vimos aquí, estas ferramentas que nos poden axudar, entre moitas outras, para entender que a cooperación internacional só ten sentido cando é cooperación feminista, non ao revés, non? Isto é como cando os partidos políticos ou os sindicatos empezan a preguntarse que teñen que facer ou as institucións para ser máis feministas e non se dan conta de que o mellor o que teñen que facer é pois integrarse no movemento feminista e non facelo do revés, non? Porque o movemento feminista xa existe, os movementos feministas xa existen e xa teñen as súas propias redes de cooperación, os seus propios enfoques e teorías. É máis fácil entrar nunha casa que está ben feita e ampliala que non intentar nunha casa que xa está mal feita, pois poñerlle parches como víamos antes, non? Entón, como dicía, temos algunhas ferramentas que o enfoque feminista nos ofrece, non só para a cooperación ao desenvolvemento, senón en xeral para a análise das sociedades. Unha da que se fala moito na actualidade é o concepto da interseccionalidade, que desenvolveu a teórica racializada Kimberlé Crenshaw, ou as opresións conectadas, que diría o Drew Lord, que o que nos fai entender é que non só o xénero como estrutura social, digamos, de división entre homes e mulleres, é unha variante que poida considerarse en illamento, senón que temos que ver sempre a súa interacción con outras vertentes de discriminación ou de privilexio, como poden ser pois, dende a etnia, a capacidade, discapacidade, a clase, a lingua, a orientación sexual, a identidade de xénero. Entón, é importante ver o xénero conectado con todas estas demais cuestións, non? Tamén temos a ferramenta que nos ofrece Kumkum Sangari dos chamados patriarcados múltiples, que nos di, e que é moi importante para o tema da cooperación internacional, que neste momento non hai un único patriarcado, senón que hai moitos patriarcados que se están reforzando mutuamente, como por exemplo podemos ver na interacción entre o capitalismo e os fundamentalismos religiosos, que poden parecer como dous aspectos antagónicos da mesma realidade, pero que as súas dinámicas ao final acaban reforzándose, creando eses patriarcados múltiples, non? Por exemplo, pois se vemos como os fundamentalismos religiosos en certos países construen Occidente como o inimigo, dentro desa construción do Occidente están os dereitos das mulleres. E como pola nosa banda, dende Occidente, cando defendemos que os dereitos das mulleres son ou do colectivo LGTBI son a nosa creación, o noso sinal de identidade e o noso acervo cultural, pois estamos reforzando realmente o discurso, aparte de dicir algo que non é certo, estamos reforzando o discurso dos fundamentalismos religiosos. Ao final, que é o que acontece? Pois que todos estes patriarcados múltiples están tendo efecto sobre os mesmos corpos, sobre as mesmas persoas e sobre as mesmas realidades, non? Están creando unha rede de opresión realmente moi mesta. E despois tamén temos o concepto da solidariedade feminista, que é unha solidariedade que non é como esta outra que se nos vende, esta palabra baleira, non? Que xa desenvolveu a teórica Chantal Mohanty hai tamén bastantes anos. É unha solidariedade que ela define como situada, é dicir, cada unha temos que saber dende que espazo estamos actuando, que eixos de privilexio, que diría Crenshaw, non? Temos, e tamén temos que é unha solidariedade que só funciona cando recoñecemos e coñecemos as historias das nosas outras e cando estamos situadas tamén dende ese punto de vista. Entón, estas son algunhas ferramentas que xa tiñamos antes da COVID-19 por parte dos feminismos para analizar un pouco non estas interaccións que se poden dar dentro da cooperación internacional. Ben, pois hai uns días estaba escoitando un podcast de feministas africanas e nelas falaba, pois, neste caso, un teórico africano, Mach Aje, que falaba da COVID, non, do coronavirus, como un lóstrego. E a min gustoume moito esta metáfora porque ele dicía que a COVID era un lóstrego en dous sentidos. Por unha parte, que iluminaba cousas que estaban aí, pero máis ocultas, e por outra que, claro, que metía unha sobrecarga de enerxía nos sistemas que facía que todo en certo momento colapsase, non?
Entón, imos ver que é o que nos ilumina este lóstrego non tan brutal que é a COVID-19 do traballo que os feminismos levan facendo no campo da cooperación ou desenvolvemento, se o queremos chamar así, ou da cooperación internacional. Ben, o primeiro aspecto que nos axuda a ver o lóstrego son, como dicía antes, os problemas do propio sistema. Non? O sistema de cooperación e o desenvolvemento está formulado como un sistema de dar do que nos sobra fronte a desfacer a construción colonial da outra, que é no que traballan os feminismos, en particular os feminismos decoloniais, os feminismos comunitarios, por exemplo, en América Latina, os feminismos racializados, en emigrantes no noso contexto. Entón, que acontece? Pois que esa situación, cando ven o lóstrego da COVID, faise máis evidente, todo o mundo lembrará, pois esta polémica que houbo sobre as farmacéuticas que querían ir facer as súas probas non das vacinas a África, algo que eu creo que para as persoas que levamos tanto tempo na cooperación ao desenvolvemento como a min, pensamos que xa pois sería algo impensable non? No ano 2020 este tipo de construción. Pois non, evidentemente as bases seguen sendo as mesmas e cando un sistema está mal construído, pois loxicamente cando cae esa sobrecarga enerxética, pois ao final vemos que saen á luz non os realmente os alicerces. Ben, como contrasta con isto o movemento de cooperación feminista? Pois contrasta, precisamente como dicía, analizando as bases desas desigualdades de poder e isto saíu á luz agora co tema da COVID, sobre todo na súa capacidade de coordinación, de análise, de difusión de coñecemento e de priorización do coñecemento do sur e do traballo en rede. Puxemos aí dous, bueno, poderíamos poñer moitos máis, dous enlaces a recursos, a páxinas que conteñen unha grandísima cantidade de artigos e de recursos que se foron producindo, xa non falo de agora, sino dos primeiros meses da pandemia, non? Dende distintas partes do mundo, con enfoques moi diferentes, pero que foi, digamos, un traballo inmediato porque xa esas redes están feitas. Entón, os movementos feministas a nivel mundial estamos afeitas a traballar non? Dende ese nivel de coordinación, de análise, de difusión do coñecemento tamén sempre con esa preocupación e priorización das voces das compañeiras dos países do sur, que é un traballo do sur global, que é un traballo que se leva facendo moitas décadas non de resistencia dentro dos movementos feministas para evitar que as mulleres brancas occidentais sigan copando non os espazos de toma de decisión. Ben, outro aspecto sobre o cal botou luz o lóstrego da COVID, pois evidentemente a economía. E aquí, digamos que as alternativas de economía feminista son moitísimas, non é agora o momento de que para explicalas todas, pero bueno, grazas aos estudos da economía feminista sabíamos xa antes da COVID da cuestión do traballo, como afecta a desigualdade laboral ás mulleres, que están moito máis presentes no traballo informal, no traballo precario, as diferenzas entre grupos de mulleres, non é o mesmo, non somos o mesmo as mulleres brancas de clase media que mulleres migrantes nas nosas sociedades, que mulleres trans, racializadas, bueno, pois todas estas cuestións teñen tamén impactos non dende o punto de vista da economía. E despois a cuestión da sobrecarga laboral, a interacción entre o público e o privado, por suposto as visións ecoloxistas da economía, non a priorización de poñer a vida no centro, desfacer os sistemas económicos capitalistas, todo isto está traballado na teoría e na práctica dende as visións feministas, non? No caso da crise da COVID-19, pois que acontece? Que grazas a todas estas análises, pois puidemos poñer en marcha certas intervencións que dende outras perspectivas non serían posibles. Vímolas nas nosas propias sociedades, pero se vamos ao que é o tema da cooperación norte-sur, pois igual que aquí pois houbo mulleres non especificamente que non quedaron cubertas polos programas de axuda por diversas cuestións, pois tamén noutros lugares, como, bueno, aquí vemos as nosas compañeiras de Tamil Nadu, da nosa organización compañeira PDI con implicadas que se dedicaron, aínda que o goberno de Tamil Nadu sí tivo axudas para a súa poboación, pois tanto as mulleres en pobreza extrema, que non teñen moitas veces documentación identificativa,
como mulleres migrantes. A India foi un país no que a poboación migrante padeceu especialmente durante a COVID, porque o goberno non ofreceu digamos, acubillo nin medidas para poder dar saída non ao sostemento económico destas familias. Bueno, pois foi un dos temas que máis ira social provocou, porque ao pechar os transportes pois houbo miles de persoas que se tiveron que trasladar a pé miles de quilómetros e que morrían polo camiño porque non tiñan onde acollerse, non? Os lugares onde estaban traballando, que son lugares moi afastados, pois traballaban sobre todo na construción ou neste tipo de traballos do sector non formal, pois non tiñan nin as axudas do goberno nin maneira de regresar aos seus lugares de orixe, non? Entón, bueno, pois esta axuda das propias mulleres que se organizaron para poder cubrir aquelas fendas que saían das axudas gobernamentais e das axudas de outras ONGs que digamos, tiñan outras prioridades. O mesmo acontecía coas mulleres trans, moitas delas non teñen documentación que poidan presentar para recibir as axudas, ou pois as mulleres que viven na prostitución que tamén teñen o mesmo tipo de situación, non? E que sempre quedan, se non hai este tipo de análise, de resposta feminista, están sempre nos espazos de exclusión, non? Outro aspecto que tamén a COVID iluminou de forma moi sobranceira foron os servizos sociais nas nosas relacións co Estado, non? O tema da cobertura sanitaria fronte á sanidade pública e gratuíta, isto é moi interesante, mesmo os obxectivos de desenvolvemento sostible falan de cobertura sanitaria e non falan de sanidade pública e gratuíta, que é realmente o único dereito, non? Que como estamos vendo, como xa experimentamos, garante que as persoas poidan ter dereito á saúde. Bueno, pois todo o tema das traballadoras no sector dos coidados e das coidadoras, non? A sobrecarga das mulleres neste sentido, e tamén esa visión que os feminismos sempre manteñen ambivalente co Estado, non? O Estado como un ente opresor polo seu sistema legal e policial moitas veces contra as mulleres, contra as disidencias sexuais, bueno, toda esta digamos, conglomerado interseccional, pero ao mesmo tempo tamén un Estado que ten a obriga de protexer, non? E aquí neste sentido, bueno, pois, para preparar a presentación estiven en contacto con algunha das miñas compañeiras feministas de referencia, non, para ter información directamente delas. E aquí temos a doutora Enema Nimekalai, tamén de Trich e de Tamil Nadu, na que comentaba que neste sentido, pois para que vexamos cal é a resposta feminista, neste caso, pois novamente no sur da India, ante estas cuestións da atención, dos servizos sociais do Estado, pois unha das cousas que o movemento feminista estivo tratando, no caso de Tamil Nadu e da India en xeral, foi, pois como decía antes, o tema desa crise migratoria, mais tamén a brutalidade policial nas zonas de confinamento. É dicir, o movemento feminista xa ten esa, digamos, visión bastante ambivalente con respecto ás forzas, digamos, do Estado, non? Tamén, pois, como dicía antes, se dedicaron a visibilizar que a maioría do persoal sanitario eran mulleres e que non tiñan material de protección axeitado durante a pandemia, que calquera intervención sanitaria ten que ter un orzamento con enfoque de xénero neste sentido, pois, estuveron traballando en todo o tema da visibilización das mulleres nas estatísticas e nos indicadores, que segue sendo moi importante, non só das mulleres, senón tamén, como vimos antes, de outros eixos de discriminación. Bueno, pois un aspecto que é evidente, o da vivenda, non? Agora, pois, nós tamén o experimentamos aquí, pero moito máis sobre todo en zonas urbanas dos países do sur, onde a xente pois non ten o luxo do espazo, pois ese tamén é un tema que dende sempre se leva traballando dende os enfoques feministas, non? As arquitecturas feministas, a todo o debate sobre a urbanización, e a necesidade de centrarse pois, na vivenda, sobre todo nos contextos urbanos. O último aspecto, pois a violencia de xénero, non? Eran algunhas das cuestións que se reivindicaron e que son, digamos, aspectos tradicionais do traballo feminista en xeral. E, loxicamente, tamén pois, a división entre o público e o privado, non? A intervención no privado, sabemos que o fogar é o lugar máis perigoso para as mulleres, tamén para a disidencia sexual e de xénero, non?
polo tema de agresións sexuais, violencia de distinto tipo. Claro, todo isto vese agravado, igual que se viu agravado aquí en situación de confinamento. Isto é algo que só sabemos grazas á activación dos movementos feministas que levan en todos os lugares traballando moito para facer visible unha situación que xa de seu está invisibilizada e que se invisibiliza moito máis cando hai unha pandemia deste tipo onde parece que hai sempre outras prioridades. E isto é o que nos conta Daryl Leyesa, que é unha activista feminista das Filipinas e que traballa sobre todo con organizacións do sector agrícola. E, é un pouco longo, non o vou ler todo, pero basicamente, cando estaban preparando os seus puntos de acción, de acción política, pois sí que foi ela quen tivo que falar da necesidade de tamén reclamar protocolos de intervención de violencia de xénero e ao principio tivo, digamos que atopou unha certa reticencia porque lle dicían que ese non era un tema para tratar en cuestións agrícolas e que ademais non había digamos, evidencias, non? Ela dicía aí que si xa se sabe que nas Filipinas en situación normal unha de cada 5 mulleres e mozas entre 15 e 49 anos é vítima de violencia de xénero, pois como di ela, o protocolo en calquera situación de emerxencia é asumir que a violencia de xénero está a acontecer mesmo se non hai datos aínda. Non? Este tipo de intervencións só parten do traballo que ten un enfoque feminista, porque senón quedan aí digamos, no escuro. E finalmente xa para concluir, pois un aspecto para mí moi importante que sí que saíu á luz de xeito moito máis claro durante esta crise do coronavirus, ten que ver coa forma en que os movementos feministas fan activismo en conexión. Fano dende o punto de vista de epistemoloxía, como dicía antes, cunha tradición longa de buscar unha conexión posicionada, é dicir, que sexamos conscientes cada unha dos privilexios que temos, do espazo onde falamos, da representación, é dicir, de quen, onde, como e para que estamos cada unha, non? Tamén o tema da fenda digital, aí vos puxen unha imaxe dunha iniciativa que existe dende hai moito tempo sobre a internet feminista e cales son os elementos principais, as reclamacións principais que se fan dende os movementos feministas no campo da fenda digital, que non ten só que ver co acceso a internet, senón tamén con outras cuestións de representación das mulleres, a violencia no ciberespazo, por exemplo. Loxicamente a cuestión das linguas, que mulleres están representadas, que linguas falan, e como dicía, todas esas interseccións de clase, casta, raza, lingua, orientación sexual, identidade de xénero, discapacidade e demais, non? Que forman parte integral dos feminismos no seu activismo en conexión. Neste sentido, creo que temos que tirar moitas leccións tamén, porque unha das cuestións epistemolóxicas máis importantes das que fala ese feminismo decolonial e interseccional é buscar as solucións noutros lugares. Esta pandemia deixou moi claro tamén como seguimos nos países do norte pensando que o sabemos todo e así nos vai, negámonos a aprender de outros lugares. Sabemos, por exemplo, e estos son datos da propia OMS, que non é precisamente unha organización feminista moi alterada, pois a propia OMS di que hai países como, por exemplo, Paquistán, onde a xestión da pandemia foi moito máis rápida. De feito, no meu traballo coas feministas paquistanís, pois sei que levan xa tempo regresando non á nova normalidade, senón á normalidade que había antes, entre outras cousas porque Paquistán é un dos países que ten unha rede máis extensa de saúde polo tema da vacinación da polio, utilizaron esa rede tamén para facer seguimento dos casos da COVID e actuaron de forma rápida e eficaz. Non? Entón, temos a posibilidade de aprender daqueles países onde tiveron que xestionar pandemias moi complexas, como o ébola, ou o Zika, ou outras que puido haber, pero seguimos sen mirar cara a eles. Como dicía, moi importante o tema de poñer a vida no centro, tamén dende o punto de vista ecolóxico, e as redes de apoio e de traballo a nivel xa mundial que teñen os movementos feministas e que tamén buscan facer esa supervisión, como estábamos vendo antes, con algúns exemplos concretos do que fan os estados, presionando, producindo datos e activando movementos. Neste sentido, para min unha das cousas máis interesantes de todo este período foi o feito de o trasladarnos ao espazo virtual
poder promover máis facilmente as redes internacionais a través de seminarios, a través de eventos. Lóxicamente, aí hai dúas cuestións que considerar. Unha delas, pois, que non toda, como falábamos antes da fenda digital, a maioría das mulleres que viven en situación máis de maior marxinación, pois non teñen acceso a internet, pero sí teñen acceso a teléfonos móviles. Por exemplo, o noso programa de erradicación de infanticidio feminino, que fai en situación prepandémica, facía seguimento casa por casa das mulleres embarazadas e das súas familias, pois tivo que volver o elemento máis básico, que foron as chamadas telefónicas, porque, por fortuna, sí que a penetración da telefonía móvil é moi elevada en case todos os países do mundo, temos maneiras de comunicarnos. E despois a outra fenda ten que ver coas linguas, non? Agora temos sistemas como este que estamos utilizando que nos permiten mesmo ter pois, interpretación simultánea, e é necesario ter formadas intérpretes feministas para poder traballar pois nese tipo de encontros, non? E de seminarios. Por fortuna, moitos seminarios que noutros momentos ou moitos eventos que serían inaccesibles para moitas, agora estanse facendo en formatos que nos permiten participar, non? E creo que temos unha oportunidade aí, sobre todo as que estamos deste lado, as feministas brancas, as feministas occidentais, de achegarnos, non, ao coñecemento que se está producindo noutros lugares. Eu, polo menos, sí que aproveito moito disto e creo que é unha lección importante, unha vantaxe importante que podemos establecer para crear novas alianzas. E, bueno, xa para concluir, para que teñamos tamén tempiño de falar e de comentar, pois simplemente quería rematar con esta idea, non? Despois de vermos que en realidade, claro, parece que a COVID, a pandemia cambiou moitas cousas, pero en realidade se nos paramos a mirar as bases vemos que cambiaron poucas e que, de feito, as solucións moitas veces o que está acontecendo xa están aí, non? É unha cuestión de vontade política e social, tamén no ámbito da propia cooperación ao desenvolvemento, de reformular as súas bases, non? Entón, que a nova normalidade, pois que oxalá sexa poñer o énfase non nas raíces correctas, non nas raíces dos problemas, como se está facendo dende os movementos feministas en tantos lugares do mundo, e poñer en práctica solucións, moitas delas xa existentes, non? O que pasa é que temos que saber onde mirar e temos que tomar a responsabilidade tamén de reformular, non, a nosa ollada. E, bueno, vouno deixar aquí porque xa isto estar falando soa, pois un poquiño xa tedioso, entón a ver se vos animades e polo menos lanzades algunhas preguntas e temos a posibilidade de interactuar un chisquiño. Estupendo, muchísimas gracias María, una presentación muy interesante. Abrimos ahora el turno de preguntas, tanto a través de Zoom como a través de YouTube. Yo tengo alguna anotada también y yo creo que algunos de los que están presentes también las tendrán. Agradecerte también el aterrizar, ¿no? El aprovechar la coyuntura para aterrizarlo a un tema tan pertinente, ¿no? Porque como bien has dicho, y completo un poco mientras nos van llegando las preguntas, muchas de las realidades que se han puesto de manifiesto estos últimos meses en materia de cooperación y en todas estas jerarquías ya estaban presentes, ¿no? Y en cierta medida se ha actuado como amplificación. Particularmente me ha parecido muy interesante esa mención que has hecho, ¿no? A los aprendizajes que podemos hacer del sur o del sur global, ¿no? Como el caso de Pakistán que nos ponías de manifiesto. Son estados que han trabajado las pandemias, que desgraciadamente se han enfrentado a enfermedades muy complejas, en muchos casos cuando había vacuna, pero no podían acceder en gran medida, ¿no? Y ese también es un aprendizaje interesante. Yo particularmente, mientras el resto de participantes se anima, te quería preguntar si en el marco, cambiando un poco ese marco, deshaciéndonos un poco del COVID, a ver si nos podemos olvidar un poco, frente a la crisis ecológica que nos viene, en la que ya prácticamente estamos, ¿cómo consideras que una perspectiva feminista y además crítica en materia de cooperación al desarrollo puede aportar en los terrenos donde tú más has trabajado? Pois eu creo que se algo caracteriza esa visión global, digamos, en profundidade dos feminismos é non deixar ningún aspecto fora. É indubidable que as cuestións ambientais levan na cerna dos movementos feministas, por exemplo, na India, en todo o país, dende hai moitas décadas, non xa dende o século pasado,
porque as mulleres pois sabemos que se ven afectadas, digamos, no inmediato, dunha maneira moito máis extrema, por todos os aspectos que teñen que ver coa degradación ecolóxica. Entón, o que fan os movementos feministas nese sentido é vincular unhas cousas con outras, non? Intentar que entendamos que todas esas revolucións pequenas que as mulleres fan en distintos lugares do mundo para defender pois os seus bosques ou os seus ríos ou todas esas pequenas accións, non, que están digamos en marcha a nivel local, están conectadas tamén ou teñen que estar conectadas con outros movementos. Penso, por exemplo, agora no movemento da minería, que é un problema que nos afecta a nós aquí moi directamente, non? Porque tamén somos unha zona de explotación mineira e cada vez máis, pero claro, se o comparamos con países como Filipinas, onde as explotacións de minería destrúen illas enteiras, desprazan poboación, e son orixe de violencia moi directa contra as mulleres en particular e contra as poboacións en xeral, pois claro, a conexión feminista ven tamén de darnos a entender que realmente a explotación, digamos, material está nun lugar, pero o beneficio está noutro. Entón, esas materias primas están conectadas co noso consumo nos países do norte. É unha visión que vai máis alá pois destas ideas un pouco por veces esencialistas, non, do ecofeminismo, tipo, pois as propostas de Bandana Shiva, de toda esta identificación do feminino, que, bueno, vexo moi problemático tamén dende o punto de vista da diversidade de xénero e sexual, pois a mí me parece sempre un pouco que son cosas que hai que coller un pouquiño entre aspas, non? E que cando falamos de mulleres non só falamos de mulleres cisxénero ou desa visión idealizada, non? Para min iso é sumamente problemático, pero sí que é certo que todas esas conexións tamén no discurso, non? De como o xénero como construto social tamén tira e sí que bebe de todas esas visións pois, do feminino, do que é débil, do que é utilitario, non? Do que é obxecto nos corpos das mulleres e tamén a natureza. Ou seja, aí hai unha serie de interaccións moi complexas que xa digo, dende moitas ópticas, dende o ecofeminismo de Bandana Shiva a outras visións máis, digamos, doutra índole, pois Alicia Puleo, aquí outras compañeiras, non? Sí que están poñendo en conexión e tamén toda a parte económica, non? Cando dicimos que hai que poñer a vida no centro, pois a vida son todos os sistemas, non só é a vida humana, non? Sino en todos os sistemas de vida que están conectados tamén con esas estruturas de xénero, non? Con esa visión patriarcal de usar, non? De utilizar os corpos, de utilizar a natureza e os espazos, de construir as sociedades dunha certa maneira, non? Todo iso pois, ten impacto nas persoas e ten impacto nas condicións de vida, non? Nos van llegando también algunas preguntas por el chat, te las voy a ir formulando para bueno, tratar de centralizar un poco. En primer lugar, en materia de la gestión de la crisis del COVID a nivel mundial, de esa primera ola principalmente, nos llega una duda sobre cómo bueno, algunos liderazgos femeninos, como el de Angela Merkel o la presidenta de Nueva Zelanda, Jacinta Ardern, han sido muy aplaudidos, han sido puestos en valor en muchos casos. Y preguntan aquí cuál es tu opinión sobre esa diferencia que puede haber en un liderazgo feminista en una situación como la que hay. Si ciertamente ha marcado una diferencia y sobre todo si también, y esto lo añado yo, si nos puedes poner algún ejemplo en ese sentido, digamos, mirando un poco más al sur y olvidándonos un poco de nuestra parte norte. A ver, imos por partes. Claro, primeiro, o liderado feminino e feminista non é o mesmo. Non é o mesmo simplemente que haxa unha muller á fronte das cousas, que está ben, dende o punto de vista do equilibrio, porque xa hai moitos homes, entón é importante que haxa tamén mulleres diversas e maior número de mulleres, pero claro, iso non quere dicir que vai haber unhas políticas concretas, non? Aínda así é interesante ver o caso de Merkel, que é unha política de dereitas e, por suposto, aínda que ten o seu trasfondo de feminista histórica, non? Pois non é, digamos, unha muller que faga políticas feministas, pero aínda así a súa propia maneira de comunicar, non? Que era un poquiño que se resaltaba nesas análises que se fixeron, sí que foi moi diferente doutros altos cargos, digamos, ou xefes de Estado, homes noutros países occidentais.
neses recursos que vos poñía antes, había algúns estudos interesantes do sur sobre o que define o liderado feminista, non? Eu creo que o liderado feminista non só se ve nos cargos políticos así máis visibles, senón que a súa característica máis importante é ser un liderado polifónico. Entón, a partir de aí, temos que pensar que para facer realmente un liderado dende os feminismos o importante é abrir espazos, non? Para que non só fale unha muller a que sexa a cabeza ou a xefa de Estado neste caso, senón que toda esa enxurrada, digamos, diversa de voces poida entrar nos espazos de toma de decisións. E aí sí que, como comentaba, pois antes, no caso da India, sí que hai un movemento feminista moi organizado. Eu vexo máis o liderado aí, non? A toma de iniciativa por parte das propias mulleres, é dicir, non estar agardando simplemente a que os estados fagan, non? Sino sernos as que tiramos dos estados, non ter esa actitude pasiva na cidadanía, iso é algo que sí que vexo de maneira moi concreta alí, dende os grupos de axuda mutua das mulleres a nivel de aldeas, de suburbios, de zonas moi empobrecidas, ata o que son as organizacións feministas a moitos niveis. E despois tamén outras claves do liderado feminista que estivemos vendo na presentación, visibilizar o invisible, como por exemplo a cuestión da violencia de xénero, prestar atención a esas cuestións de poñer a vida por diante dos beneficios, que claro, eso no caso de Jacinta Ardern, pois sí que é máis evidente, non? Que sí que as decisións que se tomaron ás veces non son moi agradables para a economía, non? E para os axentes económicos é complicado poñerse a eles, pero bueno, isto tamén é algo que o liderado feminista vai formando, porque é un liderado que sempre se fai en oposición, non? E sabemos que tal e como está configurado o mundo en calquera escalafón, as voces feministas están sempre en contraposición co poder, non? Porque realmente, incluso cando chegan a ter unha cota de poder é moi pequena, non? Cando se institucionaliza é moi desactivada. Entón, eu creo que esas son as aprendizaxes máis importantes e, como dicía, esa visión horizontal, non? E o traballo en coordinación e o traballo pois máis, non vou dicir asambleario, porque non creo que sexa esa a palabra, pero sí que traballo máis dunha visión de 360 graus, non? De non centrarnos só nun aspecto, sino de ver a conexión entre todos eles. Pero bueno, hai, xa digo, bastantes artigos sobre esta cuestión do liderado feminista sen que sexan eses tan populares, non? Bueno, a muller tamén foi Margaret Thatcher e non houbo cousa máis destructiva, non? Máis neoliberal en Europa, eu creo, non? Pero sí que, bueno, parece que neste caso da pandemia sí que houbo unha marca clara, non? Bueno, pois as mulleres somos socializadas doutro xeito, con outras expectativas, pois agora resultaron útiles, non? Perfecto. Nos llega también otra pregunta ya centrada quizá más pues en una perspectiva más individual, ¿no? Si la alternativa a esos procesos que has puesto sobre la mesa en tu intervención está en el día a día también individual nuestro como parte de la ciudadanía, nos preguntan que qué acciones o de qué manera podemos cooperar internacionalmente sin salir de casa y tratando de que esa cooperación que tratamos pues, de beneficiar, ¿no? Digamos que tenga o ponga en valor todas estas perspectivas que nos has comentado. É que eu creo que a cooperación máis importante é a que facemos no día a día, é a que pode facer cada persoa. Eu creo que é unha visión moi errada pensar que para facer cooperación internacional temos que ir por aí a sitios, non? Porque realmente as raíces da desigualdade están moitas veces nas nosas sociedades e hai cousas moi concretas que podemos facer todos os días, dende o noso consumo, por exemplo, que agora pois estamos co tema dos plásticos, claro, dende que chega a COVID, pois xa o dos plásticos xa nos dá igual, non temos plásticos por todas as esquinas. Bueno, haberá que dar un paso atrás e pensar cal é o impacto de todo isto, non? E que outras alternativas podemos ter. O consumo de proximidade, o apoio ao noso propio sistema, non? De local, pois xa que temos a sorte de vivir aínda nun país onde temos unha zona rural viva, polo de agora, xente que produce alimento, pois apoiar, establecer esas redes, non? De apoio entre o rural e o urbano,
deixar de vernos como consumidoras e vernos máis como cidadás, non? E que o noso, digamos, os nosos actos do día a día son actos de intervención social, todo o que facemos. E despois hai cousas que son máis sutís, pero que para min tamén son moi importantes. E unha delas, da que falo moito, e máis nestes tempos, a difusión de información que facemos, non? Pensar, por exemplo, todas estas noticias que saen ás veces pois cunha visión totalmente denigrante doutros lugares, representando outros países como bárbaros, porque, mira o que fan alí. É dicir, todas esas cousas, primeiro, pensar se realmente difundir iso contribúe a algo, non? Estou pensando pois en redes sociais e cuestións destas, non? Que ás veces vemos algo nos parece moi impactante, entón compartimos a noticia de non sei que pasou en non sei, en Zimbabue, por poñer un sitio, non? Entón, unha cousa así como moi chocante para nós, claro, a que contribúe iso, non? A que tipo de discurso estamos contribuindo, amplificando esas cuestións, en vez de amplificar, pois, o que vos dicía antes, cousas tan simples como as mensaxes da OMS sobre como se xestionan as pandemias noutros lugares, non? Non nos interesamos tanto, aquí falo tamén dos medios de comunicación que teñen a súa responsabilidade de investigar e de dar a ver, pois, cales son as alternativas que hai noutros lugares, senón que o que nos interesa é, pois, como cando foi a famosa violación de Delhi no 2013, pois entón poñer que todos os países son un horror, cando en realidade nesta cuestión, por exemplo, da violencia de xénero durante a pandemia, sabemos que é exactamente igual a situación que hai en España, que a que hai nos Estados Unidos, que a que hai en Portugal, que a que hai na India, nas Filipinas ou en Etiopía, porque a situación de base, de partida, é unha situación de prevalencia da violencia de xénero e das agresións sexuais no espazo privado en todos os países do mundo, non? Entón, é importante tamén que na nosa visión, na nosa representación, no que compón a nosa realidade, que aprendamos tamén a buscar esas informacións e a tecer esas alianzas tamén no comunicativo, porque iso vai tecendo redes tamén, non? O noso arredor. As redes sociais teñen moitas cousas malas, pero tamén teñen moitas cousas boas como estas, e, como dicía antes, esa posibilidade que temos agora de participar, de seguir moitos debates na medida que nolo permitan as nosas capacidades lingüísticas, non? E as que se nos ofrezan, pois, de participar en debates de outros lugares e estar moito máis próximas, non? Aos problemas e solucións que se nos están dando dende outros espazos. E iso tamén é cooperación ao desenvolvemento, da máis importante, ademais. Tenemos otra pregunta por aquí, ya más centrada quizá en el trabajo de campo que habéis realizado desde la ONG Implicadas. Nos preguntan qué piensas que deben hacer las ONGs para tener más peso en la agenda política o reconectar con los movimientos sociales de óptica internacionalista. Si hay manera de recuperar, tanto en el contexto europeo, sobre todo el espíritu del 0,7%. Eu aquí teño que dicir que dende hai tempo xa, aínda que eu non formo parte xa da directiva de Implicadas, entón son a súa fundadora e son socia, non estou agora tampouco no campo de toma de decisións, pero sí que sigo como voluntaria colaborando coas nosas organizacións compañeiras. Implicadas tomou a decisión hai xa bastante tempo de non denominarse ONG de Cooperación ao Desenvolvemento, senón de denominarse Organización Feminista, non? Creo que se cadra é hora de cambiar de enfoque. Pois a reclamación do 07 foi relevante no seu momento, partía do seu contexto sociopolítico, pero se cadra as estruturas e as prioridades agora teñen que ser outras, non? Hai algunhas que levamos moito tempo xa traballando nese camiño, e eu son moi crítica, non, co campo das ONGs porque vexo que moitas veces forman parte fundamental do problema, non? Hai, é un tema moi amplo, non? Habería moitas críticas que se poderían facer, pero creo que como movemento é hora de reformular e, como dicía antes, se cadra o importante é fundirse con movementos políticos e movementos sociais que existen e que están traballando dende o transnacional e dende esas alianzas, e deixar todas esas estruturas que realmente en moitos casos están provocando danos, e noutros pois seguen mantendo un sistema que está agoniando porque vemos que, pois, loxicamente, por unha falta de implicación política clara, vimos que aquí cando empeza a haber problemas nos países, digamos, ricos, entre aspas,
ou máis ben explotadores, entón xa todo este tema queda de fora, non? Ou seja, aí xa non nos interesa nada a cooperación, aquí xa hai moitos anos, non? Dende a chegada de feito de Feijóo á Xunta, pois este foi un tema que quedou totalmente subsidiario, sen ningún tipo de peso. Entón, ou se establecen alianzas e se buscan espazos reais de traballo sen esa herdanza e ese peso de estruturas coloniais que ten todo o sistema de cooperación, ou senón eu creo que é moi complicado que iso poida sair adiante. Isto digo dende o punto de vista da conexión cos movementos do sur, mais tamén coa cidadanía das nosas propias sociedades, porque vemos que agora esa necesidade de atopar as conexións, por exemplo, dentro dos movementos feministas, aquí en Galicia por descontado, tamén a nivel estatal, a nivel de Portugal, sí que hai toda esa revisión da colonialidade ou está empezando a darse. Entón é necesario revisar todas esas conexións, non? E son espazos moito máis vizosos que un espazo que está xa totalmente absorbido por unhas estruturas burocráticas, totalmente absorbido por unha serie de, bueno, pexado por unha serie de lastres que leva aí dende hai xa moitas décadas, non? Entón, eh, para min, ata certo punto lóxico que a poboación sinta desinterese, non? Como dicía, non estamos xa na época dos anos 90, de finais dos anos 90, e temos que buscar outra maneira de estar en sociedade, porque agora digamos que xa vimos as limitacións deste sistema, non? É necesario saír deses límites. Precisamente con lo que comentabas, ¿no? Ese análisis que nos has hecho de las organizaciones feministas y de desarrollo gallegas, me surgía una cuestión. Yo vengo de Euskadi, donde hay una tradición muy internacionalista dentro del movimiento feminista y de otros movimientos, y te quería preguntar también hasta qué punto crees que también esa visión internacionalista ha calado en las organizaciones feministas gallegas, precisamente en ese objetivo, ¿no?, que ponía sobre la mesa de tratar de reenganchar a la ciudadanía sobre estas cuestiones que quizá las estaban dejando un poco más de lado, entendiendo también que desde instancias gubernamentales se ha abogado por dejarlo de lado. ¿Están las organizaciones feministas gallegas dando un paso adelante hacia una visión más internacionalista y abordando estas cuestiones de desarrollo también? A ver, eu creo que, bueno, aquí, pois, lóxicamente hai unha situación diversa de organizacións e complexa, non? Dentro do campo dos feminismos, pois hai organizacións que traballan a un nivel moi local e perfectamente están no seu ámbito de actuación, pero sí que é certo que sempre hai unha tendencia a organizarse, non? Creo que, pois, tanto a marcha, non? A marcha mundial que ten a súa propia, digamos, delegación, ou non me sabe agora a palabra, capítulo galego, sí que as representantes galegas están moi activas, a conexión coas nosas compañeiras de Portugal, que estemos aí o noso carón, e, como dicía, pois a través delas tamén chegamos a outros espazos, e sí que hai unha conexión importante con distintos movementos, tanto a nivel europeo, como por cuestión de, pois, povos sen Estado, este tipo de visións, como máis alá diso. Loxicamente, para min, como feminista decolonial, ese traballo nunca é suficiente, entón sempre hai que estar insistindo nestas cuestións. Hai tamén, pois, colectivos racializados agora na nosa pois, no noso país, que é unha, digamos, unha evolución máis recente, porque a diferencia de Euskadi, pois en Galicia toda esta digamos, a chegada de poboación migrante, por exemplo, é moito máis limitada en número, é máis recente, pero sí que, aínda dentro diso, é un tema que é fundamental, non, para a nosa propia construción como movemento feminista, haxa ou non persoas racializadas en Galicia, segue sendo importante para nós, non? Entón sí que se nota
este é un tema importante e que está, digamos, é un tema prioritario, hai moita conexión pois, tendo o tema da soberanía alimentaria, todas estas cuestións que percorren os feminismos a nivel mundial, non esas conexións. Xa digo, agora é un traballo sempre en proceso. Lóxicamente hai unha cuestión na que temos que seguir traballando constantemente, eh, e que está, pero xa digo, que está presente na axenda, nas prioridades dos feminismos en Galicia, polo menos do que son os feminismos de base e organizados. Estupendo. No tengo más preguntas en mi lista. Si nadie se manifiesta, creo que en cuanto a preguntas e intervenciones lo cerraríamos aquí, pero a mí sí me gustaría cerrarlo a modo de conclusión poniendo de relieve pues todas las claves que nos has dado, no solo esa primera parte dándonos un marco tanto para aquellos que estaban más avanzados en la cuestión como para los que eran más nuevos sobre esta perspectiva y sobre todo cómo hemos hecho, o has hecho, mejor dicho, unos enlaces muy interesantes y nos has dejado, yo creo que sobre la mesa muchas cuestiones sobre las que reflexionar a futuro y no solamente en cooperación para el desarrollo, en otras muchas cuestiones, incluso en cuestiones, como bien decías, que van desde la cesta de la compra que traemos a casa prácticamente todos los días. No sé si quieres aportarnos algo más para cerrar la intervención. Por mi parte, simplemente agradecerte, bueno, digamos que por parte de la USC y bueno, del alumnado, que he visto que estaba muy interesado en este tema y, por supuesto, pues abrir la puerta a esas investigaciones que puedan hacerse en esta materia, que ya hay muchas, pero que yo creo que también tienen que ser cada vez más materias que veamos también entre el alumnado de la universidad. Sí, eu nada, simplemente quero darvos as grazas novamente polo espazo e lembrar que falamos moitas veces de alternativas de futuro, pero a idea era tamén darnos a entender que as alternativas xa están aquí e que é importante non tanto velo dende un punto de vista do tempo, senón dos espazos, non? A que espazos prestamos atención, onde buscamos as solucións aos nosos problemas e onde non, e que implicacións ten iso no fondo, non? Para toda a humanidade ao final, non? Pero especificamente para aquelas persoas e colectivos, para as mulleres, para disidentes sexuais e de xénero e demais, persoas racializadas que están nesas pirámides de poder que se crean, non? Pois digamos, nos espazos máis afastados do poder. E aí, pois, eso, digamos que un pouco o desafío é que nos animemos, non, a saír do camiño tripado e que vaiamos, pois, digamos, ampliando a nosa ollada. Entón, o meu obxectivo era simplemente dar algunhas claves para poder empezar ese proceso e espero, pois, que tanto o alumnado da USC como o resto de persoas que nos acompañaron, pois, que leven polo menos algunha cuestión sobre a que reflexionar. A buen seguro que lo harán. Muchísimas gracias, María. Muchísimas gracias al IGADI también por la organización del evento y por haber retomado algo que, bueno, que parecía que en el paréntesis pandémico se nos había quedado sobre la mesa. Recordar también a los asistentes que la próxima semana habrá otro seminario al que están, por supuesto, invitados. Muchísimas gracias, María, como digo, a los asistentes también, y recordad que quedará grabado en YouTube por si alguien se ha perdido alguna parte o quiere recordarla para que acceda a ella. Muchísimas gracias y nos vemos la semana que viene.